Viacua, o coidado da auga. En Viacua temos claro o noso compromiso cos clientes e aspiramos a ser cada día máis próximos. Queremos seguir sendo fieis. A nosa responsabilidade é coidarte. Traballamos para progresar, progresamos para innovar. En Viacua innovamos cada día para darche o mellor servizo. Seguimos en tempo de tertulia. Hoxe acompáñannos José Ramón Rey Couseiro e Javier Sánchez Agustino. Quédanos a segunda parte do programa, que imos empezar falando da sesión de control do Goberno no Parlamento de Galicia, onde se falaba tamén de corrupción, como estábamos tamén nos a abordar na primeira parte do programa. E falouse especificamente da Operación Z, esa presunta fraude nas subvencións a cursos de formación. Dicía o presidente da Xunta que nunca tivo un conseguidor e que non aceptará que ninguén fale nunca no seu nome, e dicíao en resposta ás preguntas que lle facía o voceiro do PSDG, José Luis Méndez Romeu, sobre a súa relación co empresario Pachi Lucas, que aparece nese sumario da Operación Z como conseguidor, presunto conseguidor entre as empresas investigadas e as administracións públicas. Bueno, facía o PSOE esas preguntas tamén os demais grupos da oposición que interviñeron, AGE e BNG. Imos recuperar un fragmento dese cara a cara entre Méndez Romeu e Feijóo, logo comentamos. O que se discute aquí, señor Feijóo, entre outras cousas, é o financiamento ilícito do seu partido. Pregúntolle de novo polo conseguidor. Era recibido en Montepío, que non é unha residencia privada, sino oficial. Coñecía vostede que estaba a soldo da trama de desviación de fondos públicos. Era coñecedor de que actuaba como mediador con representantes electos. Cal era a súa legitimidade? Recurriu vostede a él como intermediario nalgúnha ocasión, e de ser así, baixo que condicións? Nunca tuve un mediador, nin o terei na miña vida. Nunca aceptarei que ninguén fale do meu nome en ningún sitio. E se o fala, fala a título personal, en ningún caso respaldado, nin por min, nin por ninguén do goberno. E se alguén o fixera, ese non formaría parte do goberno. Señoría, ese é o meu compromiso personal e ese é o meu compromiso ético coa política. Señorías, falábamos antes de acordos entre os grupos municipais, agora recentemente o fío das ordenanzas fiscais. No Parlamento de Galicia, pouquiño consenso, non? E un pouco polo que vemos o ton na sesión de control, pois sempre o mesmo, non? E agora falando de corrupción, pois sempre ese ti máis, non? Que pois non debería sair, pero do que se tira tan frecuentemente. Bueno, unha reflexión, Javier, sobre ese... Para distender agora un poquinho o ambiente. Vamos a ver, isto de falar en nome de outro hai que ter cuidado, porque Nicolás falaba nada máis e nada menos que en nome da Casa Real e conseguiu abrir todas as portas. Por tanto, falar en nome de outro, ás veces, incluso neste país, é fácil e, sobre todo, o máis sorprendente, é creíble, é dicir, como non lle poden dar credibilidade a determinados elementos. Visto, e seguramente sairán moitos Nicoláses máis, porque témome que haxe bastantes na política, por desgracia, bastantes Nicoláses. Pero, bueno, dito isto, bien, eu son dos que digo que quizás non sexa a corrupción en se mesma, que seguramente tamén, pero que non sexa a corrupción en se mesma a que deixe groguis aos dos grandes partidos políticos. Eu penso que o que quizáis lles deixe groguis definitivamente sexa a súa reacción ante a corrupción. É dicir, o seu comportamento públicamente ante a corrupción con este tipo de debates, como se pode adicar un día enteiro de Parlamento a falar dun asunto, dun mediador que pode ser máis ou menos importante no asunto da corrupción, única e exclusivamente con unha finalidade que é socavar, digamos, a honradez, a honorabilidade, a imaxe do presidente da Xunta de Galicia. Sendo como é importante, moi probablemente, adícase unha xornada completa ou casi completa do Parlamento de Galicia a falar dun asunto que... Todas as preguntas que se lle facían a él son relacionadas con este asunto, non? Da existencia ou non dun conseguidor, algo que recórdame bastante o asunto do narcotraficante este que era un amigo ou unha compañía do señor Feijóo. Creo que hai que ir un pouco máis aló e que ata que non se demostre que hai unha relación, digamos, empresarial, persoal,
que tiña consecuencias, digamos, nese conseguidor, ou consecuencias na consecución de contratos con administracións públicas, na que haxa, de alguma maneira, influído o presidente da Xunta de Galicia, pois evidentemente non se lle pode acusar de nada, porque ninguén está libre de ter unha amistade que poida, incluso, como din o presidente da Xunta de Galicia, utilizar irregularmente o nome de un, non? E eu digo que, digamos que o comportamento dos dous grandes partidos políticos no Parlamento de Galicia e noutros parlamentos, recurrindo unha vez máis ao ti máis, creo que digamos unha imaxe absolutamente pouco edificante para a opinión pública e para os electores. Creo que, insisto, que esta reacción absolutamente, bueno, creo que, bueno, errónea en canto ao cal debe de ser pois a imaxe que deben trasladar con respecto á corrupción os dous grandes partidos políticos, vaise cobrar moitísimas víctimas, moitísimos votos, e creo que o que se está facendo é, insisto, encher as arcas dos votos de unha forza emerxente como é Podemos. E o comportamento creo que é penalizable por todos, pero especialmente por a oposición, que novamente ve neste asunto que colle unha presa e creo que vai a ser un boomerang como foi o asunto do narcotraficante Marcial Dorado coa publicación dunhas fotos dunha etapa que prácticamente adolescente do presidente do goberno. Agora, novamente, retrátase nunha fotografía nun palco, digamos, da Plaza de Toros, a partir de aí sacase unha serie de consecuencias ou de explicacións máis ou menos sobre un comportamento máis ou menos irregular do presidente da Xunta de Galicia. Pero teño que engadir unha cosa máis. O goberno o que tiña que facer é explicarse con transparencia neste asunto, é dicir, que é mellor explicarlo todo, non recurrir a decir eu non teño nada que ver, explicar claramente cal foi o papel de uns e de outros, cal é a razón da presencia dese señor ao lado do señor Feijóo, ata onde chega a súa amistade, é mellor explicarlo con certa claridade, para que non haxa logo, pois, todos os días novas noticias relacionadas se lle veu nun restaurante, nunha cafetería, tomando café, se houve unha chamada, se houve un correo electrónico. O mellor é explicar dende o principio, por parte de un, cal é verdadeiramente cal é a relación, porque a relación pode ser de amizade, pois máis ou menos íntima, pero a partir de aí non ten por que haber unha relación ou unha vinculación de carácter empresarial, de carácter administrativo ou vinculada á consecución de contratos públicos, en absoluto. Bueno, concordarase moitas cousas das que apunta Javier, imagino, non? Sin negar que a lacra da corrupción afecta a todos os partidos. Certo que a uns afecta máis que a outros. É curioso, pero hoxe José Luis Méndez Romeu, que é o voceiro do Partido Socialista no Parlamento de Galicia, era tamén conselleiro de Presidencia, cando se legislou sobre transparencia en Galicia e, sobre todo, adicado, destinado ese texto legal ao Parlamento de Galicia, a Administración Autonómica Galega, non? Creo que foi un texto legislativo do ano 2006, foi as primeiras medidas legislativas do goberno bipartito, naquele momento cabezado por Touriño, foi nese sentido. E foi José Luis Méndez Romeu, como conselleiro de Presidencia, quen tivo a honra, ademais, de plantear o primeiro texto legal en Galicia que ten que ver con transparencia ou que vincula a transparencia e a administración de goberno. Eso por un lado. Por outro lado, bueno, hai unha cuestión que, claro, non é certo, Javier, que o presidente Feijóo fose adolescente con as fotos con Dorado, era un alto cargo, era unha forma de falar, metafóricamente para decir... Era un alto funcionario, da administración pública. Pero dun momento de fai, non sei, 20 anos ou 30 anos... Claro, se a todos nos fotografíanos con as nosas amizades, eu non sei moitas onde están hoxe, a mellor ti tes algunha nun centro penitenciario. Seguramente, é posible. Eu tamén. Sí, claro, ou cualquiera de nós. É posible, pero volvo a repetir, se non desviemos un pouco o dato, porque eu creo que con honestidade non é un dato menor. É dicir, naquele momento, e cando se fotografiou o presidente da Xunta, o que despois foi presidente da Xunta, con un narcotraficante recoñecido, quen se fotografiara era un alto funcionario da administración pública. Si non estamos falando dunha cosa menor, non estamos falando de un amigo ou de un mal día de juventud, non? Ben, eu creo que o cinturón protector do presidente Feijóo pois de verdade teño a sensación que fai augas, non? A mí non me sacan fotos con Pachi Lucas.
e non teño que dar explicacións de ningún tipo no de PSOE hai un fotografías. o que se chama de outra maneira. Si hai tamén hai Pachilucas, un Nicolás. si hai Pachilucas, De momento non apareceron, si hai Pachilucas e Nicolás, quien esté con Pachilucas ou quien esté con Dorados seguramente recibirá, como non pode ser de outra forma, a sanción que estatutariamente está recollida e correspondente, que pasa por a expulsión inmediata do partido. Pedro Sánchez, neste caso concreto, por eso que cando se fala de corrupción e se intenta falar dos mesmos partidos ao mesmo nivel, é un matizo, entendendo que efectivamente nos ten afectado esa lacra sin excepción aos grandes partidos, pero tamén non é menos certo que o exemplo, é dicir, que se ten dado nos últimos tempos, nos últimos 3 meses, o secretario general do Partido Socialista outro día facía a súa valoración dos 100 días como secretario xeral, son rotundos e absolutos. Aqueles que efectivamente, por exemplo, no caso de Caja Madrid e utilización de tarjetas Black, fixeron uso indebido deses fondos, hoxe, a día de hoxe están fora do Partido Socialista, e así hai algúns exemplos máis. Por lo tanto, non me cabe dúbida, non me cabe dúbida que o Partido Socialista cando menos está poñendo, eu creo que, e está sentando as bases para que efectivamente esta situación que se está dando ahora, donde a transparencia debe ser máxima e non só unha cuestión retórica, non teña marcha atrás. Efectivamente, se o Partido Popular, que vai máis lento, é dicir, está lle costando máis, se suma, digamos, a esa estrategia que nos implementamos, seguramente aí coincidamos, porque é bo para todos, non? Dito isto, eu creo que teño a percepción de que Alberto Núñez Feijóo, que podía ser considerado como el presidente total, certo que ten unos resultados electorais notables, unha persona que en plena crisis xa económica naquele momento e con dificultades importantes consigue un resultado electoral brillantísimo en Galicia, isto hai que recoñecelo, ¿no? Pero a sensación que esa imaxe de presidente total está empezando a desinflarse. Hai un dato que para min é incuestionable. Nunca alcanzará seguramente o nivel de confianza e o nivel de percepción que os ciudadanos tiñan en termos de integridade e honestidade política e personal de Manuel Fraga ou incluso de Emilio Pérez Touriño, a pesar da atrapallada que montaron no seu momento a Touriño cando falaban de que vivía como un pachá e dos gastos suntuosos e dos coches de 80.000 ou de 200.000 euros, non sei quanto era. Alberto Núñez Feijóo, a día de hoxe, non pode decir. E iso seguramente, desde esa concepción e percepción de presidente total, de transformador, de renovador, que seguramente el ten, e seguramente tamén hai datos objetivos que fai que isto pueda ser así, os datos son os que son e non vamos agora a negalos, pero xa digo, creo que desde a perspectiva de confianza, de integridade personal, creo que honestamente fai algo. Si me permites, eu creo que a oposición non ten caso. Pero se de breves, por favor. Non ten caso contra Feijóo, e iso é o malo, precipítanse, ainda non teñen nada, teñen unha fotografía e a partir de aí queren armar outra zapatiesta como a que armaron con Marcial Dorado. Vamos a ver, eu non sei, descoñezo absolutamente cal é o grado de amizade do señor Feijóo con estas dúas personas que están traendo tantos trastornos e tantos quebradeiros de cabeza. Non sei cal é o grado de amizade. De momento a oposición do único que lle pode acusar ao señor Feijóo é que non elixe demasiado ben as súas amizades ou as súas persoas con as que se retratan nunha fotografía. Pero máis alá non hai caso. Non teñen caso, precipítanse, eu vou a decir unha palabra que non me gusta moito de decir, pero poñense cachondos pensando que xa teñen ao señor Feijóo na guillotina e resulta que se lle escapa porque desinflase todo definitivamente. Creo que a oposición nun exercicio de responsabilidade non me parece mal que lle pregunte cal é a súa vinculación con este señor e creo que, insisto, que o señor Feijóo tiña que explicar un pouco máis cal é a súa vinculación para que non se creen insinuacións, malos pensamentos, etcétera, etcétera. Pero fora de aí, creo que ata que a oposición teña algo un pouco máis contundente, non podese dirixir ao señor presidente da Xunta de Galicia nos termos que se dirixiron hoxe no Parlamento. E para finalizar, eu estou en contra do pecado original. Sempre estive en contra do pecado original. E agora que teño un bebé, máis. Entendo que a xente non ten por que responder de algo que lle ven dado, é dicir, se eu me fago, insisto, unha fotografía cun señor que logo resulta que é un asesino ou algo así, pois bueno, que culpa teño eu que logo ese señor sexa o que no seu momento non tiña demasiado coñecemento de cales serán as súas actividades máis ou menos ou presuntamente delictivas. Non é, efectivamente, pois moi acertado terse fotografiado con esas persoas, sobre todo se a mellor tiña coñecemento que practicaban certas actividades cando menos sospeitosas de irregularidade ou do que fora, pero a oposición non ten caso de momento e creo que hai unha certa precipitación
simplemente por socavar o que ti dis, non? É dicir, a boa imaxe que o señor Feijóo ten cosechado como consecuencia dos seus éxitos electorais e que de momento incluso traspasa as fronteiras de Galicia, non? É dicir, que hai unha boa imaxe de Feijóo non só no Partido Popular, senón mesmo noutros partidos. Entonces é unha imaxe, é un ídolo a derribar porque é unha alternativa, é dicir, é un banquillo importante se queremos facer un uso como Monago, futbolístico. Javier, como Monago. Claro. No. Bueno, teño a miña opinión do señor Monago. Absolutamente. Quería sacar o tema, non? Porque dicías ti antes, haberá pequenos Nicolás noutros partidos, haberá tamén Olga María Senaos noutros partidos, que é a persoa que supostamente iba a ver Monago cando iba a Canarias, non? Eu diría que o que fixo o señor Monago é inmoral, un comportamento infantil que merece unha reacción, que é a dimisión, é dicir, un cargo público que utiliza desa maneira absolutamente, irresponsable. Xa non digo que sexa máis ou menos inmoral, é dicir, é unha irresponsabilidade de un cargo público que tes que presumir certa seriedade no uso daquelo que pode ser entender como unha pequena prebenda ou prerrogativa, é dicir, nos colexios tiñanos que apuntar nunha lista porque faltábamos a clase, se fóramos responsables seguro que non habería listas. Bueno, os políticos están facendo oposición justamente a que estemos controlando e fiscalizando porque non son responsables coa cousa pública, ni máis ni menos. Honestamente, non creo que o tema pase desde o Partido Socialista por derribar a Feijóo. Feijóo presidente da Xunta de Galicia. Hombre, é unha peza de caza maior, non? Estarás de acordo comigo, non? No, é peza de caza maior desde o punto de vista, vamos a ver, Feijóo hai que ganarse políticamente e electoralmente. Bueno, pois non están facendo eso. Pero concordas comigo que non están a facer eso, non? E Feijóo, seguramente, estou convencido, nos podríamos falar de datos e sobre todo de evolución en termos económicos, etcétera, de conversencia con indicadores europeos de 2020, da situación actual económica de Galicia e seguramente teríamos máis que material suficiente para rebatir a Feijóo, incluso para bochornar, ¿no? E a que esperar? Eu creo que honestamente Feijóo, por lo menos desde a perspectiva de oposición do Partido Socialista, que é un partido, que aí coincidirás comigo, Javier, un partido de convocación de goberno, un partido de sistema. O Partido Socialista non está para derribar e non está... Os seus actos os coñeceréis. O Partido Socialista, honestamente, non está para as batallas, non está para plantear propostas utópicas e realizables, non está para... Que non é Podemos, queres dicir? Pois dío así, a ver. O Partido Socialista ten responsabilidade de goberno e o Partido Socialista o primeiro que fai, iso, créeme, desde o punto de vista institucional, tratar con absoluto respeto, pero tamén con rigor o presidente da Xunta. Estás moi mitinero hoxe, estás moi mitinero, a ver que pasa. Nos pertencemos a unha historia, militamos a un partido que ten unha historia notable de transformación, de acertos, de erros tamén neste país. Iso é innegable e nadie non lo pode negar. Por lo tanto, o Partido Socialista respeta institucionalmente ao máximo nivel o presidente Feijóo. Qual é a cuestión? Brevemente, que temos que ir a outro asunto. Qual é a cuestión? É dicir, a ver, nós non podemos, non é un tema de decir, oye, é que nos estamos intentando investigar, non, hai unha investigación judicial, tú como abogado sabes e conoces muitísimo mellor que son completamente, é dicir, non teño coñecemento desta naturaleza, pero hai unha investigación judicial e sabemos, bueno, pues aquelas cousas que nos chegan, etcétera, e que en algún caso creo que incluso pues tapamos ou non dicimos por aquilo de que non están suficientemente contrastadas. Bueno, a información que objetivamente podemos dar é que, bueno, hubo unha dimisión dun alto cargo da administración, un director xeral de emprego, ni máis ni menos, houbo dimisións de cargos, digamos, intermedios da administración pública e todo parece indicar que, bueno, houbo unha cierta, digamos, connivencia entre estes cuadros administrativos militantes reconocidos do Partido Popular, Gerardo, este señor, Gerardo Crespo, militante reconocido do Partido Popular, isto é algo innegable. Por lo tanto, entende que a oposición, e hoxe creo que foi o que fixo José Luis Méndez Romeu, pide legítimamente explicación sobre ese particular. Bueno, pois como hai unha investigación judicial, veremos... Pregúntalle polo conseguidor, non por Gerardo Crespo, ni pola investigación mesmo, porque creo que sería un pouco máis eficaz preguntarlle polas investigacións que fixo a Xunta de Galicia que destapou todo este asunto, porque isto é unha investigación de asuntos internos, se pode chamar desa maneira, da Xunta de Galicia. Non é discutible. Poderíamos seguir falando por aquí, pero temos pouquiño tempo, temos que facer, aínda que sexa unha reflexión breve sobre Cataluña, porque tamén está a cousa como está, pero vou vos pedir que sexades telegráficos porque non temos tempo. Hoxe estábamos en unha convidada, unha persoa menos na mesa, e fíxonos boa falta toda a tertulia. Bueno, falando de Cataluña, comparecía hoxe
Rajoy ante os xornalistas e, bueno, pois un pouco para lanzar a mesma mensaxe que xa coñecemos, non? Pois ese non a unha reforma constitucional, pois como se pode pretender dende Cataluña, pois que poida liquidar a soberanía nacional, un non tallante a un referendo de autodeterminación como pretende Artur Mas, e tamén para defender pois a actuación por parte do seu goberno, non? Como equilibrada e proporcionada nunha situación complexa, non? E fronte a algunhas críticas de pasividade, non? Que tamén as houbo dende fora e tamén dende dentro do propio Partido Popular. Pido vos reflexión breve, brevísima sobre, bueno, como vedes como están as cousas despois do 9N e que o que hai que facer a partir de agora. Brevemente, ti me dirás que sentarse e falar, non? Esta é a nosa proposta desde fai moito tempo. Telegráficamente, 2 millóns de votantes, desos 2 millóns de votantes, 1.600.000, 1.900.000 deciden efectivamente apostar por unha Cataluña independente, hai máis de 4 millóns de cataláns e catalanas que deciden non participar nun proceso político que non ten ningún tipo de sustento xurídico, ni tal siquiera ningún tipo de justificación de carácter Ni iso estás con Rajoy, que foi un fracaso entón, ou non? Eu digo que hai un dato de votación importante, que non debe ser minusvalorado, pero hai outro dato de ciudadanos e ciudadanas de Cataluña que efectivamente decidiron non participar democráticamente do mesmo sitio que se participou democráticamente e se votou pola independencia. Hai o doble de persoas que decidiron non ir a votar ou en algún caso votar en contra. Iso é así. Cuestión distinta é que efectivamente, é dicir, creo que non se debería ter chegado a unha situación desta naturaleza, e solucións, creo que alternativas, e que o Partido Socialista ven presentando, é dicir, xa desde fai tempo, é dicir, lembro a nosa conferencia, é dicir, de modelo territorial en Granada, onde nos falábamos xa dunha reforma constitucional, dun modelo federal, etc. Dito isto, creo que houbo, e ninguén o cuestionará, un comportamento absolutamente constitucional e democrático por parte do Partido Socialista, como non pode ser de outra forma. Creemos e non ratificamos, o ten feito o secretario xeral, en que a soberanía de España non é negociable, non se trocea e, polo tanto, suscribimos, e eu creo que o fixemos de forma ademais contundente e sin fisuras, que efectivamente o 9N ou ese plebiscito, ese referéndum, bueno, pues foi unha cousa que con nulo case político e absolutamente nulo case legal, por tanto. Bueno, vaya por diante tamén que eu nin estou de acordo co que fixo Artur Mas e esos muchachos en Cataluña, pero tampouco estou moi de acordo coa reacción do goberno do Estado, é dicir, porque efectivamente fixo o que fixo, é dicir, tirar de lei. Dende un primeiro momento dixo que o referéndum e logo a consulta alternativa eran ilegais, así a recurridos ante o Tribunal Constitucional, pero sempre digo que cando amenaces sempre tes que ter ben claro que eres capaz de cumprir as túas amenazas. Uns e outros. Mas amenazou cun referéndum e ao final fixo algo, un sucedáneo ou o que fora, pero o fixo, e o goberno se amenazou co Tribunal Constitucional tiña que chegar ata as últimas consecuencias. Desde un punto de vista non chegou con todas as súas consecuencias. Novamente, unha imaxe, un comportamento que supoño que os cidadáns van a ter moi en conta. En segundo lugar, con respecto a que hai un dato, ti dices que hai un dato de unha serie de xente que votou e demais, bueno, non hai ningún dato porque o que se fixo en Cataluña é unha estracanada. Unha festa, digamos, unha diada con papeletas nas mans, pero pouco máis. Si ben é certo que hai que recoñecer que polo menos hai 2 millóns ou 2 millóns e pico de persoas sensibilizadas en Cataluña con este asunto, que saíron á rúa para facer algo, non sabemos o que, porque non temos unha certeza nin hai datos de credibilidade con respecto a algo que, bueno, efectivamente as súas garantías xurídicas e legais son, cando menos, collidas por pinzas. Por tanto, pero sí que é certo que hai 2 millóns e pico de persoas, e eso creo que sería un erro menosprecialo por parte do goberno. Pero chegados hasta este punto, hai que decir dúas cousas. Primeiro, Pedro Sánchez creo que rectificou o tiro nos últimos tempos con respecto a súa, digamos, as súas reflexións con respecto a como tiña que comportarse o Estado o goberno con o asunto de Cataluña. Inicialmente, a mensaxe do Partido Socialista, tanto con Rubalcaba como Pedro Sánchez, era nítida, dicir, coincidencia total con os plantexamentos antisecesionistas do goberno da nación. Logo se rectificou o tiro, se falou que a saída tiña que ser política, cando en outras declaracións se falou que isto era inconstitucional e que o Constitucional tiña que intervir. Por tanto, Pedro Sánchez creo que a última hora sí que fixo unha pequeña rectificación de tiro porque sabía
que unha colisión de trens non iba a traer nada bo para o Partido Socialista. Pero claro, chega a pregunta final, que é a pregunta de sempre, é dicir, todo o mundo din agora, a saída ten que ser política, hai que sentarse nunha mesa, para que e como? É dicir, novamente para facer concesións como se veñan facendo cos nacionalismos nos últimos tempos. A realidade é que o monstro do nacionalismo douse de comer por todos, non exclúo a ninguén, por todos nestos últimos 30 anos, e agora é tan grande que alimentalo resulta absolutamente difícil. Chegamos a un punto que creo que as concesións que se lle poden dar a Cataluña son 2 ou 3, é dicir, creo que sería representación diplomática exterior, un exército, e creo que pouco máis, é dicir, eso sería o que está a diferenciar dun Estado independente. Vai a chegar o goberno, o Estado a esa situación? A min pareceme complicadísimo, é dicir, insisto, isto deriva dun problema que non se os constitucionalistas xa non superon resolver no texto constitucional e que logo colleu unha senda na que ninguén dos gobernos puso os nacionalistas no seu lugar. Mesmo os utilizaron como elemento, digamos, de estabilidade institucional, se decía, como os votos que de alguma maneira deronlle estabilidade institucional non son nas propias comunidades autónomas, senón tamén no Parlamento Español. Eu me lembro, por exemplo, de Iñaki Anasagasti dando a man ao presidente do goberno Aznar na súa primeira legislatura porque lle deu os votos. Por tanto, todos utilizaron os nacionalistas e agora todos están recibindo as consecuencias nada positivas do efecto dese nacionalismo que eles mesmos cultivaron e deronlle de comer. Titular, que pechamos, non hai máis tempo. Creo que, claro, é necesaria a negociación política que pasa por unha reforma constitucional, superar o modelo de autonomía do 78, que eu creo que foi un grandísimo acerto, coas súas dificultades, pero creo que foi un modelo de cohesión. Perdóname, ti crees que un modelo federal ou unha reforma constitucional aplaca o apetito nacionalista? Eu penso que non. Date conta de unha cousa, é dicir, que máis despois da consulta alternativa, así bebes, te interrumpo, perdona, pero moi breve, máis despois da consulta alternativa plantexa uns mínimos prácticamente inalcanzables, son ou negociar a independencia ou a través dun referéndum ou unhas eleccións plebiscitarias. Xa non fala de concesións, nin de competencias, nin de orzamentos, nin de nada deso. É dicir, creo que vai a resultar moi difícil, nin siquiera Pedro Sánchez é capaz de sentarse a unha mesa, entendo eu, si queren gobernar, e si, como dices ti, o PSOE ten vocación de partido de goberno. É dicir, é moi difícil sentarse con esas cuestións en riba do mantel nunha mesa de negociación. Moi difícil, É difícil, eu creo que a proposta en todo caso, despois desta, do que eles consideran os nacionalistas, tanto Convergencia como Esquerra Republicana de Cataluña, un grandísimo éxito que é completamente matizable. Eso é así de claro, porque volvo a repetir, os datos son os que son, e foron unha xente a votar, independentemente de que pode ser considerado unha estracanada, etc. Pero o máis do doble se quedaron a casa, e, por lo tanto, non temos claro que nun hipotético referendo, nun plebiscito, etc., as tesis nacionalistas fosen as que de alguna forma, nos levasen a unha situación de esa naturaleza que constitucionalmente non está contemplada e nunca vai a suceder. É dicir, eu o que sí que teño claro que hai que agotar. É dicir, a vía política que pasa, e eu creo que Rajoy se facía un brinde, nese sentido, unha suscripción nese sentido, por unha modificación constitucional nunha España onde todos estemos de acordo e onde todos estemos cómodos. Si iso é así, terá encaixe, si non é así, bueno, tampouco hai, e ás veces nos rasgamos as vestiduras cando se fala de aplicación estricta dos textos constitucionais e dos artigos constitucionais que pasan por velar e por garantir a unidade do Estado. Tampouco pasa nada. Bueno, pois veremos que pasa. Deixámolo aquí, estaremos moi atentos a todo o que se vaya dicindo e facendo ao respecto, e hoxe temos lo que deixar, grazas aos trous, a José Ramón e a Javier. Un placer, como sempre, tervos por aquí. Grazas a todos por seguirnos. Mañá volvemos, a hora de sempre, para analizar, como facemos todos os días, as noticias da xornada, comezando polas nosas, polo que pasa na nosa cidade e seguindo por todo o demais. Que sexan felices, grazas, que descansen.